Os pontevedreses pagarán o mesmo en taxas e impostos municipais no 2022. O Concello decidiu manter conxelados estes gravames por 8º ano consecutivo. Incremento da enerxía eléctrica, do gas, dos produtos de primeira necesidade que afectan a todos os ciudadanos de maneira considerable. Por tanto, nós vamos a poñer o noso granciño de area. Deste xeito, o Goberno local quere aliviar un pouco os petos da veciñanza. No último ano, os prezos subiron un 4% e as previsións apuntan a que o IPC continuará en ascenso. Os fletes dos barcos están subindo de maneira exponencial, as materias primas van desbordadas, os produtos de primeira necesidade igual. Esta inflación leva camiño de ser ainda máis alta, non, máis dese 4%. Con esta decisión, os pontevedreses aforrarán 2 millóns de euros que non se ingresarán nas arcas municipais. Segundo as contas do Concello, o cobro de impostos permite contar con 30 millóns de euros. Se se lle aplicara a suba do 4% do IPC, ascendería en 1.200.000 euros. En canto ás taxas, supoñen 19,5 millóns de euros que sumarían 800.000 máis de aplicarse a subida. Vamos a intentar, evidentemente non para recadar estes 2 millóns de euros, pero polo menos algunha cousa máis, continuar coas inspeccións fiscais que facemos todos os anos. Ben actualización de censos que se fai permanentemente, ben persecución do fraude, pero neste exercicio faremos especial fincapé nas taxas, sobre todo de recollida de residuos sólidos urbanos e de taxa de sumidoiros, non? O Concello xa traballa na elaboración dos orzamentos para o 2022, un ano con variables novas, como a sentenza do Tribunal Constitucional que anula o imposto municipal de plusvalía e os incrementos da factura da enerxía eléctrica, que poderían elevala ata os 2 millóns de euros.